Naceu en Valdoviño no ano 66, ten dous fillos e licenciado e doutor en Dereito pola Universidade de Santiago de Compostela. Ampliou logo estudios na Universidade de Bolonia e tamén na Escola de Administración Pública de Cataluña. É profesor de Dereito Administrativo da Universidade de Compostela desde o ano 91, titular desde o ano 99. Foi director da Escola Universitaria de Relacións Laborais da USC, membro da Xunta Electoral Central de Galicia e entre os anos 2007 e 2009 secretario xeral de Vicepresidencia da Xunta de Galicia durante o goberno bipartito. Desde hai anos colabora con varias administracións locais. Don Javier Ferreira, boas noites. Boas noites. E benvido. Oia, para empezar, isto da cuestión da distribución administrativa é moi complicado, é moi difícil de equilibrar. Uns din que temos un Estado moi centralizado, outros que está demasiado descentralizado, que si hai demasiadas institucións administrativas ou sobran estas ou as outras. Cada político ten, en realidade, unha teoría distinta, semella. Como definiría o noso sistema, refírome ao Estado, a toda España? Vamos a ver, e por poñer un elemento de comparación, é difícil así a priori valorar se hai moitas ou poucas administracións polo número delas. Eu creo que o importante e o decisivo para valorar se hai moitas ou poucas é que o que fai cada unha delas. E digo isto porque, por poñer un referente, un dos estados máis complexos e que máis administracións ten en Europa é Alemania, que hoxe por hoxe é o motor de Europa. É un dos estados máis simples, ou dous dos estados máis simplificados administrativamente e con menos administración son Grecia e Portugal, que están nunha situación absolutamente crítica. Digo isto porque o problema non é tanto quanto, que tamén o pode ser, senón o que fan. E quizás en España o problema ven dado dende o ano 78, creo, na miña opinión, por unha confusión entre o que é poder político e poder administrativo. Vostede puxo dous exemplos, Grecia e Portugal, de dous estados netamente centralizados ou centralizadores. E simples na súa estrutura. Portugal, 200 municipios e un estado. Non hai máis. Non hai rexións e non hai provincias. As rexións son simplemente unhas rexións administrativas a efectos europeos e as feligresías das que se fala non existen. Que serían as parroquias, no caso galego. Pero non teñen funcións nin competencias propias. Pois ese estado tan simple é un estado que está absolutamente arruinado e con un déficit superior ao noso. Non por iso quero decir que vai funcionar mellor. E Alemania pois ten os seus Länder, os seus Kreis, que son unha especie de comarcas, os seus municipios. Entre o Kreis e o Länder a veces hai unha certa estrutura pseudo-provincial e un Estado federal. E non por iso deixe de funcionar e ser eficiente. Non sería preciso un pacto de Estado xa, ou dunha vez, mellor dito, a longo prazo para establecer un modelo definido en España? Eu creo que sí. Eu creo que o que fai falla é definir que é o que ten que facer cada quen. E non estar na situación actual onde cada quen pode facer o que estime oportuno. Tras sucesivos gobernos, e singularmente nas pasadas legislaturas, vimos como se crearon ministerios dende o inicio valeiros de competencias, sen ninguna competencia, un Ministerio da Vivenda. Que despois desapareceron. Desaparece e ninguén o bota en falta porque non facía nada. Digo isto porque hai quen di que o Estado central precisa de máis peso. Nos atopamos con municipios, que é un dos maiores problemas, que sistemáticamente están prestando servicios, estes chamados servicios impropios, que non lles corresponden e para o que non están financiados. E a par, temos as comunidades autónomas que nas súas legislacións son terriblemente confusas e renegaron, dende o ano 85, cando se aproba a Lei de Bases de Réxime Local, renegaron a definir claramente cales eran as atribucións que a elas lles tiña que corresponder e cales os municipios. E creamos unha sorte de reino de taifas, onde cada quen é dono e señor do que ten que facer no seu espazo. Mais as deputacións das que falamos logo, se lle parece. Sí, eso xa é casi un punto aparte. Un mundo aparte. Vostede dixo un día que se adoptásemos o modelo federal, por exemplo, de Estados Unidos, a prensa, nós, os xornalistas, diríamos que rematou España. Sí, por menos se di. Si se quere... Non hai moito, un boicot e un proceso de debate profundísimo porque Cataluña quería ter unha selección de hóquei a patins, eu creo que é algo insignificante. Bueno, se vamos a Estados Unidos nos atopamos con estados
donde a homosexualidade é delito, e estados donde a vida e a pena de morte existe, e a vida non é un delito tan fundamental como noutros estados. Con un réxime fiscal e tributario completamente dispar, e ninguén pon en cuestión o sentimento nacional dos norteamericanos. E, sen embargo, a súa disparidade política é total e absoluta. Eso eu creo que aquí significaría rachar co Estado, e non vexo que... Eu, dende logo, non creo nese perigo. Máis cousas, entre as súas obras ten vostede publicadas unhas cantas, figuran dúas monografías sobre a comarca, que son concretamente o réxime xurídico da comarca no sistema autonómico español e a comarca na historia. A Xunta de Fraga puxera en marcha no ano 90 aquel famoso plan de desenvolvemento comarcal, pero o da comarca non coallou pese ou malia que en Galicia a comarca tiña unha tradición histórica e cultural. Non foi suficientemente importante a aposta dos nosos políticos pola comarca ou é que xa estaba abocado ao fracaso ese proceso? Bueno, vamos a ver, eu creo que xa de onde inicio estaba abocado. A razón fundamental é que non había consenso por parte de quen tiña que telo, que naquele momento eran os baróns provinciais. Está na prensa, quen paraliza o proceso de comarcalización, ten nomes e apelidos, era naquel momento o presidente da Deputación Provincial de Lugo, que dixo que, por suposto, que fagan o que queiran coa comarca, pero personalidade xurídica non vai ter e atribucións que teña a Deputación non vai ter. A partir de aí, aquilo foi unha deriva errática, non había posibilidade. E aí vimos, eso en Euskadi levou a ruptura entre o PNV e Eusko Alkartasuna. Aquí non levou a ninguna ruptura, pero o que era certo é que había dous modelos territoriais naquele momento no Partido Popular. Un que apostaba por unha nova racionalización da estrutura comarcalizada. Teño serios dudas de que haxa tal tradición comarcal en Galicia. Era un arrastre de Cataluña, un efecto mimético, non había tal tradición comarcal. E, dende logo, había unha oposición radical e frontal das deputacións provinciais a seguir con ese proceso. Que eran defensores a ultranza da provincia, claro. Do goberno provincial, porque o defender a provincia, o defender a comarca, o defender un espacio non lle encontrou ningún sentido. O que trataban de defender era un modelo de goberno, que é o que sigue vixente. Quere iso decir que todo ese traballo que fixo no seu momento, e durante anos, ademais, Andrés Precedo Ledo foi a parar a papeleira? Todo o traballo, eu creo que se fixe un esforzo inmenso, e eu teño un bon aprecio por Andrés Precedo Ledo, creo que encomiable, creo que moi racional, pero os feitos me remito, non callou en nada. As fundacións comarcais están desaparecidas, a Sociedade Anónima de Desenvolvemento Comarcal vai desaparecer de inmediato, e non queda nada. E nin tan siquiera quedan políticas comarcalizadoras, que é o máis grave. Non hai ninguna, as políticas autonómicas siguen sin ser políticas comarcalizadoras, con ese espacio como espacio para actuación. Agás contadas excepcións, as áreas metropolitanas e as mancomunidades de concellos tampouco acabaron de arrancar nos últimos anos en Galicia. Que pasa? Que os nosos políticos creían que os fondos públicos eran ilimitados ou tiveron moi pouca visión de futuro? Eu volvo ao problema de orixe. En tanto en cuanto os políticos crean que o seu goberno é un espacio non de autonomía, sino de cuasi independencia, estes procesos non van a avanzar. Sin prexuicio de que eu creo que o proceso de mancomunación de municipios e de creación de áreas metropolitanas non é hoxe por hoxe, e tal e como están distribuídas as competencias, o máis idóneo. O problema é ben sinxelo, os problemas que pode ter hoxe por hoxe, o Concello de Mos e as concomitancias que pode ter co Concello de Vigo e os problemas comuns nada teñen que ver probablemente cos problemas que pode ter Vigo e Gondomar, porque probablemente non sei, ao mellor o servizo de abastecemento de auga é distinto. E, polo tanto, crear estruturas onde que se pretende poñer en común unha serie de servizos que non son necesarios poñer en común todos eles, non van callar, sen prexuicio de que no caso das áreas metropolitanas, obviamente, poñer en marcha un proceso de creación de áreas metropolitanas en Coruña e Vigo significa de inmediato suprimir as diputacións provinciais, porque carecerían de total sentido. Logo falamos delas. En 2010, cando era auténticamente unha ousadía dicilo, agora xa se pode dicir case calquera cousa, porque coa falta de cartos están abertos todos os debates imaginables, vostede afirmou
hai que suprimir as provincias e reducir o número de concelleiros e as súas retribucións. Por que non lle farían caso? Pois é evidente, por que non? Porque temos, e isto é políticamente pouco correcto, porque temos moita clase política. Moita, moi numerosa. Moi numerosa clase política, demasiado numerosa clase política. E sobre todo nun momento de crise como actual. E eu creo que a sociedade é consciente de que hai demasiada clase política. Digo isto porque cando estamos a falar de procesos de fusións, moitas veces se di que o proceso de fusión o que vai facilitar é que haxa menos concelleiros. Para iso non fai falla eso. Basta con modificar a lei orgánica do réxime electoral e decir que nun concello de 5.000 basta con 7. Agora entramos nese detalle desa cuestión de actualidade, demais que a fusión dos concellos, pero nese ano 2010, repetimos, tamén dicía vostede que era un disparate que Galicia poidera ter 315 plans de urbanismo diferentes sin unha clara coordinación entre eles. Estaba pedindo tamén que a Xunta asumira determinadas competencias dos concellos de forma clara, como por exemplo nesa materia de urbanismo? En materia urbanística teño claro que non sei decir umbral, quizás, pero menos de 30.000 habitantes os concellos non poden facer o planeamento. Primeiro, porque non teñen capacidade técnica. Segundo, porque non van a actuar de forma coordinada. Pero que, ademais, non hai capacidade para facer o planeamento. E reduciría que a Xunta asumira esas competencias neses concellos menores o perigo de corrupción? Sí, eu estou convencido. Sin prexuicio de que eu creo que sí o Concello deberá xestionar e tramitar esas licencias, pero por suposto que o reduciría. Completamente convencido. Canto, eu creo que a cercanía ao veciño en determinadas competencias é perigosa. Hai que estar cerca do veciño en algunhas cousas, noutras hai que guardar unha certa distancia. Niso estamos totalmente de acordo. Que lle parece este proceso aberto agora sí de fusión de concellos en Galicia? Conceptualmente non poido máis que decir que me parece e facer unha valoración positiva de que se inicie de alguna vez ese proceso de reflexión. Digo de reflexión porque todavía estamos nel. Quizás podría decir que empeza xa o proceso de acción. Me preocupa unha cuestión. Non atisbo nin sei a onde queremos ir. Non o sei, descoñezo. Pero vostede, agora parece que Mariano Rajoy quere ademais copiar esta iniciativa de Núñez Feijóo, está de acordo conmigo en que sería necesaria unha norma homoxénea, estatal, como base para que os concelleiros, os alcaldes, saiban o que teñen que facer? Sí, estou completamente de acordo. Vamos a ver, neste proceso se está poñendo como exemplo estados como os estados nórdicos ou Alemanha. En Alemanha o proceso de fusión municipal se fixo nun ano. Foi un proceso dirixido polo Estado. Igual en todos os procesos de reducción, igual en Portugal. Dende logo non houbo ningún proceso que tivese certa trascendencia, que non estivese non só dirixido, sino financiado, que tamén fai falla. Deixalo a voluntariedade municipal, teño a convicción profunda de que non vai levar a nada. Me parece, desde logo, unha exageración decir que o modelo que hai que seguir en España é o de Oza dos Ríos con todo respeto e cesuras. Pero digo máis, todavía non oín un só número, un só dato de canto vai supor de aforro a fusión destes dous municipios. Eu estou convencido de que vai costar diñeiro. De inicio. De inicio e de fin. Digo, o que está por clarexar todavía é saber que ocorre cos alcaldes, porque son dous, terá que permanecer un. Ese é o problema menor. O problema maior... E a corporación municipal inteira? Non pasa nada, pasarán de 9-9 a 13, de 18 a 13, ou 11-11, ahora non estou moi seguro, 9-9 creo que son, a 13, co cal tampouco a reducción é moi sustancial, teremos un alcalde e un teniente alcalde, estou convencido, pero tenemos algo que xa anunciaron, 2 casas consistoriais. Claro, e tenemos un segundo problema, en cada un dos concellos hai persoal. Eu me pregunto, nos procesos de fusión, cando se igualan as retribucións, que por arriba ou por abaixo? Por arriba. E me pregunto máis, agora mesmo estes dous concellos hai servicios que non prestan porque teñen menos de 5.000 habitantes. Ao ter máis de 5.000, van ter que prestar servicios que estou convencido que non son necesarios, por exemplo, Policía Municipal. Pero terán acceso tamén a outras vías de ingreso por ser concello máis grande, non? Pero se o problema non é que hai pouco diñeiro. Entón, se o que acabamos fusionando para que teña máis diñeiro no conxunto dos concellos, de onde vai sair? No, ingresos do Estado e da Xunta. Pero e se o Estado non ten recursos? Se todo este proceso se fai, é un absurdo. Se este proceso se está a facer
porque non hai recursos. O que non se pode plantear é que fusionados os dous van ter máis recursos que individualmente. O que pasa é que vostede pasa por alto algo moi importante que cecaise a base da filosofía desa fusión, que é evitar que haxa unha piscina, como dixo o presidente da Xunta aquí, e outra pegada, haberá unha, e probablemente mellor, e máis barata. Mire, o problema de que haxa piscina nun concello e noutro non é dos concellos, é da Deputación Provincial e da Xunta de Galicia, que foron quen financiaron esas piscinas. É un exemplo, quen di piscina... Todos os servizos que sobran neste país son todos eles servizos que financiou a Xunta de Galicia ou as Deputacións Provinciais. Ningún concello neste momento en Galicia fixo ningún investimento, e eu creo que hai que desresponsabilizalos, ningún investimento que non fose financiado casi nun 70% por un financiamento condicionado da Administración Autonómica ou das Deputacións Provinciais. E eles son os responsables desta irracionalidade. Financiamento sí, e probablemente sexa como vostede di, pero despois o funcionamento, o día a día, corre a cargo do Concello, que non é cuestión baladí, e ocasiona gastos. De aí ven esa profunda crise. Pero eso se vía vir. Pero aí sí pode haber o problema é que, e vou ao principio do problema, non é a cantidad de administracións, non é o seu número, sino que é o que fan. É razoable que exista un servizo de biblioteca municipal nun núcleo de población de 300 habitantes? En calquera caso, volvendo á filosofía da fusión, non sería máis lóxico que, por exemplo, esa norma estatal da que falábamos puxera unha barreira, dixera, por exemplo, os concellos de menos de 5.000 habitantes son os que teñen que fusionarse deste xeito, seguindo estas normas, como dicía vostede, con este financiamento? Terían que facer eso e teríamos que abordar outro problema que está sin abordar. Cales son os servicios esenciais que ten que prestar un concello? Hoxe por hoxe todo o mundo asume que a cultura, o turismo, o fomento do deporte é un servicio municipal. Ben, na Lei de Bases de Réxime Local non se recolle. Non é. Non é un servizo esencial, é un servizo que se pode prestar, pero non se considera servizo esencial. Teóricamente o Concello está para prestar o servizo de abastecemento de auga, de recollida de lixo, etcétera. Pois en Galicia hai miles de núcleos de población sin abastecemento de auga, sin alumeado público, sin encintado de aceiras. Siguen nesa situación. Sen embargo, se están a prestar outros servicios. Insisto, e é por disculpar tamén, porque creo que se está responsabilizando de forma absurda os municipios, e ademais por parte de outras instancias. Eses servicios, todos eles, se prestaron como consecuencia de programas e plans deseñados desde o Estado, a Administración Autonómica e as Deputacións Provinciais. Non... Vostede o sabe ben tamén que formou parte e probablemente colaborei activamente a que moitos destes servizos pois existan a día de hoxe. Que eran necesarios? Probablemente sí. E despois eu creo que hai un gravísimo problema nas nosas administracións, que é o inmenso esforzo que se fixo en investimento improductivo. O desmedido esforzo en investimento improductivo. Sin ningún tipo de moderación. Quizás como novos ricos. Eu son dos que digo que a Galicia lle sobran estradas. Os concellos non son, en calquera caso, os principais culpables do déficit público español, ademais, malia prestar máis servizos dos que deberían, como vostede di, como di todo o mundo, como din os alcaldes e concelleiros de toda España. Pero non son os principais culpables do déficit público español, moitísimo máis, inmensamente máis as comunidades autónomas. Neste momento hai que se plantexa mesmo a devolución de competencias das comunidades autónomas ao goberno central, mesmo a desaparición das comunidades autónomas. Isto se escoita en tertulias, en debates, de todo signo. No tema das comunidades autónomas, ou igual que moitos temas de estrutura administrativa, se obviamos o elemento político, podemos acabar no disparate. Fagamos un goberno mundial. Se o Estado español existe, porque hai unha conciencia, e porque hai unha estrutura política na que se sustenta. As comunidades autónomas é o mesmo. E nos municipios pasa algo parecido. Existen comunidades autónomas porque hubo unha vontade política de que existisen. Eso, a primeira cuestión. Segunda, as comunidades autónomas pode que teñan gastado máis do que tiñan, pero o certo é que quen ten gastado moito máis o Estado. E ninguén culpabiliza o Estado de ter asumido políticas que non lle correspondía asumir. Na escada de déficit iría primeiro o Estado, sen lugar a dúbidas. Primeiro o Estado, segunda, pero ninguén o di. Ademais, cun déficit... Segundo, as comunidades autónomas reciben o que o Estado lles dá a gas no caso do País Vasco.
e o Estado se queda co resto dos ingresos. En Navarra, non? Es que teñen réxime foral. E probablemente en breve Cataluña. Pero fora de aí, o Estado é o principal responsable do déficit, porque a ele é a quen lle correspondía controlalo. E aí non se libra ningún grupo político. Temos comunidades autónomas do Partido Popular, comunidades autónomas nacionalistas, comunidades autónomas do Partido Socialista, con déficits galopantes. De onde procede o déficit? De algo moi sinxelo. Nun momento de crecemento tan elevado como foron os, pois prácticamente, cando estaba no goberno, estaba medrando o orzamento público 3-4 puntos por riba do PIB, por riba do PIB, medraban os orzamentos públicos. E volvo a repetir, e o investimento non se facía en economía productiva, se fixo en infraestructuras. Temos unha nova terminal do aeroporto de Santiago. Segundo vostede, hai que volver a investir, pero de xeito urxente, na economía productiva. Na economía productiva e abandonar os delirios nos que nos temos instalados. Co custo do AVE, Sevilla, Madrid, Barcelona, teríamos unha rede, con eso, eliminando eso, teríamos unha rede ferroviaria que iría uns 170-180 km en todo o Estado. Porque se fixo eso. Os custos grandiosos e de novo rico é que non teñen mesura. E o exemplo este país. Acabamos de facer inaugurar unha nova terminal que invito a calqueira cidadán a que vaya e a vexa Baleira. E agora o problema é que facer coa outra. Me chamou a atención que durante o anterior goberno de Rodríguez Zapatero viñeron responsables de distintos estados estadounidenses interesados en mercar o noso AVE como innovación tecnolóxica e modernidade. Claro, pero un estado como Estados Unidos. Claro. Eu veño recentemente de estar de vacacións en Escocia. A rede de estradas de Escocia, nos nosos termos, sería calificada de lamentable. O nivel de vida de Escocia supera uns 3.000, 4.000 euros o noso. E a súa economía productiva é bollante, certo que teñen petróleo. Pero non por ter petróleo están gastando diñeiro en obras faraónicas como 2 portos exteriores, 3 universidades con titulacións duplicadas, 7 campos con titulacións abocadas dende o inicio ao fracaso. Iso non o diga vostede na universidade onde traballa, na Universidade de Santiago, porque seguro que moitos dos profesores e os equipos directivos non están de acordo. Os sucesivos, eu creo ademais. Que están de acordo. O que sí creo é que temos un activo poderosísimo na universidade que non sabemos poñelo en valor. Porque dado que temos esa formación, porque ao final sí hai persoas moi formadas, temos que poñerla en valor no mercado. Cal é o noso problema? Que non temos tecido productivo para poñelo en valor. Que temos grandes químicos, grandes enxeñeiros, grandes arquitectos, pero en que? En facer infraestructuras, eso ten un límite, e además despois hai que mantelas. E ese é o gravísimo problema deste Estado. Non é moi distinto de Grecia ou de Portugal. Dígalle vostede, señor Zapatero, cuyo modelo pasaba pola constante obra pública. Claro, eso tiña un límite. Eso era sencillo, e quizás eso ven determinado por un problema político, un problema de retroalimentación da política e os curtos ciclos que son os ciclos políticos. Cando acumulamos 5 procesos electorais en 4 anos, de forma sucesiva, o político precisa vender un produto de inmediato. E a inmediatez e o máis fácil é iso. Obra pública, dá emprego neste momento. Xenera emprego e se ve. E tirar da caixa pública, claro. E nos fai sentir millor a todos, e podemos ir máis rápido, pero de verdade, e digo cousas que poden parecer pois como moi duras, pero non sei para que queremos agora un AVE Santiago-Ourense-Coruña se non vai estar enlazado a ningún lado. Aseguro que vai durar 3 anos, 4 anos e se pechará. Nos queda un minuto e tiñamos unha pendente que son as deputacións, o futuro das deputacións. Vostede ten dito que esas institucións sobreviven como correas de transmisión únicamente dos partidos políticos. Vostede as suprimiría? De inmediato. Eso sí produciría un aforro. Estou convencido porque sencillamente son correas de transmisión dos partidos e correas de transmisión de financiamento. Non xeneran ingresos e non dan o apoio que precisan aos concellos, dan un apoio moi significante ao custo que xeneran. Eu invito a calqueira dos televidentes de Popular Televisión que vaya e vexa a nómina de asesores de todas e cada unha das deputacións. O nome. A día de hoxe. A día de hoxe. E identifica as persoas. E eu creo que con eso. E segundo, me gustaría saber cantas persoas son capaces de decirme o nome dos deputados provinciais do seu partido judicial, o sistema de elección dos mesmos e as competencias e funcións que exercen.
decir que son institución democrática me parece un atentado contra a democracia. E vostede, xa a última, de verdade, reformaría o Senado ou convertiría nunha Cámara de Representación Territorial verdadeiramente, de verdade, real, ou suprimiría directamente a Cámara Alta? Eu participaría da súa supresión e da creación dun órgano de interlocución entre as comunidades autónomas para tratar eses problemas. Un verdadeiro Consello Autonómico. Un Consello Autonómico, pero non un Senado. Non se precisa semellante estrutura para resolver problemas, porque xa existe unha estrutura suficientemente sólida para sancionar leis. Don Javier Ferreira, gracias por estar connosco. Ata unha vindeira ocasión. Boas noites. Moitas gracias. Boas noites. E vostedes xa saben, aquí en Popular Televisión Galicia, eso das 9:30 da noite, Nove Acción, de luns a xoves, que pasen unha feliz xornada, o que queda dela.